Só se escoitaban a súa axitada respiración e o furioso canto do vento naquel recóndito faiado. Sabía que comezaría a oír pasos en calquera momento, pisadas que se achegarían lenta pero inexorablemente ata aquel perdido recuncho do mundo. Expectante, miraba cara ao oco das escaleiras co corpo ríxido. O tempo pasaba nun escuro silencio que só os latexos do seu corazón ousaban perturbar. Ao botar unha ollada cara á xanela, descubriu que aquelo que temía non empregaría as escaleiras para chegar onde a él, porque xa estaba ali. Viuse no cristal. Non se pode fuxir dun mesmo.